Falamos tamén de bóveda e compre recordar neste intre que tamén debería ser unha honra facelo debaixo do busto de un Víctor Casas, de un Casal, de outros moitísimos mártires nos que hoxe moitas veces hoxe nos acordamos de bóveda e falamos, me parece que o digo por aquí, sobre unhos 80 hoxe en Pontevedra. Tampouco me quero estender moito, de feito xa escribín para non facelo, e vou dar paso pois máis ou menos o que teño aquí notadiño. Benvidos todos e todas, un ano máis, a estes actos e celebracións, que é importante, do Día da Galiza Mártir. Noraboa se aquí presentes, e digo noraboa, porque enriba de ideoloxías e alcumes que non los poñen, o termo máis axeitado para nos definir hoxe a todos nós é demócratas, verdadeiros demócratas. Cando se decideu que hoxe estaría eu aquí dirixíndome a vos, me foi comunicado, comecei a pensar en que e de que debería falar, obviamente. Cando me decatei, topei un nexo para min primordial entre Alexandre Bóveda, a memoria, a política, os mártires galegos, a súa dignidade a dos mártires, a nosa dignidade e nos e o nexo ni máis ni menos que a democracia. Por iso vos pido que se sedes permisivos comigo e co abondante uso que vou facer desta verba. Abondante porque non lle penso buscar nin sinónimos nin sustitutos, nin sustitutos etimolóxicos, sobre todo de todo por dous motivos. O primeiro motivo é porque nin bóveda, nin adrio, nin poza, nin casal, nin os moitos Alonsos, nin a chea de Fernández, González e Garcías, nin Tíscar, ningún dos más de 80 asesinados que hubo soy hoy aquí na comarca de Pontevedra, ningún o merece que lle busquemos sustitutos a verba. Morreron pola democracia, que non nos olvidemos nunca diso. O segundo motivo é persoal, sacargallar sinónimos e locucións para sustituir o que ten nome claro e preciso, faríame sentir como a membro do equipo de goberno estatal actual. Son os buscadores de sinónimos, son políticos gramaticales fabulosos. Parécese máis esta forma de gobernar case a un goberno dos propios hermanos Marx, e incluímos fumador de puros tamén. Digo político gramatical porque un goberno que se di importante, demócrata, sería quen de aplicar as medidas que estamos levando a cabo. Sería quen, e son xente estudada, de lograr que o Estado volte a ter o diferencial de rentas máis grande da Unión Europea, que voltemos a ser Estado da Unión con menor gasto público, prácticamente e un longo etcétera de medidas que colevan sermos de novo a España dos 40. En realidade, añorada por moitos deles, demócratas tamén que se din, esa fabulosa democracia española dos 40, ese país cojonudo que iba estupendamente según eles. Todo isto conseguido, e son xente estudada, repito, con técnicas de colexo, democráticos, ou sí, mentindo, botando a culpa o do lado, apañando nos bocatas nos demais con enganos. Temos que ter cuidado, e hoxendía non lle podemos dar do noso, non lle podemos dar mordiscos, buscan mordiscos de democracia, de memoria, que nunca participou, nin fixo, nin quixo, hoxendía enchese a boca utilizando esas verbas. Soy en Galicia, falamos de 8.000 e pico asesinados que é curioso que escoites o presidente hoxendía temos que explicar, o país ten que aplicar impunemente as medidas porque son directrices da Unión Europea. A ONU nos leva pedindo a España que deroguemos a lei da amnistía dende fai 20 e pico anos e se negan. Eu penso e fago esa reflexión: unha democracia realmente, logo somos unha democracia onde só importa a pasta, só importan os cartos, porque as medidas dos cartos as aplicamos e as medidas da xustiza esquecemos dela. Non é propio dunha democracia. Moito repito esa verba, pero pareceme gravísimo e sinto honradísimo de poder estar debaixo de Alexandre, como decía, e outros tantos. Moitísima xente morreu por esa democracia. Hoxendía falamos moitas veces da recuperación da memoria histórica, en iso topamos varios problemas, por suposto, o administrativo, estatalmente falando, que non está de acorde, non facilita a laboura, pero sobre todo
topamos con un problema que se esqueceu esa memoria, fixeron porque esquezamos. No caso da Fundación Alexandre Bóveda, eu son o máis xoven, por denominarme xoven, que é fabuloso, e rozo os 40, e temos un problema enorme de como achegamos a alguén menor que a min a esa recuperación da memoria. O día que o Estado, o día que como Estado español sexamos quen de achegar a esa xuventude a entender que xa houve moitos demócratas antes destos, e que houve un impasse en democracia, e que eles siguen gobernando, non un impasse, nos venderon a transición modélica, hoxe, alégrome de que se demostre que esa transición está caduca, ou non irnos atrás na lei da amnistía por mor desa transición modélica, digo, porque foi pacífica, que obviamente o debería de ser, non ten que ver con seguir cumplindo as inxustizas. Hoxe, tal día como hoxe tamén, están colocando unha asociación de Noemí Fernández en Argentina, me parece que foi irmán unha delas, baldosas diante das facultades onde estudaron os miles de estudantes que tamén foron masacrados pola dictadura. Están todas as autoridades. Poucos partidos estamos hoxe en día, ou poucos partidos están do lado, se queremos ver así, da familia Bóveda e do mogollón de familias que hai en España que todavía se merecen un recoñecemento institucional, porque non defenderon nada mal. O nexo tamén entre todos os mortos do 36 é simplemente que defenderon valores democráticos. Non vamos topar cacos nin o que podemos topar hoxe en día gobernando. Eran todos demócratas. Pouco máis que non quedar aí, non me quería estender e xa me estou desviando un pouquiño co calvo a parar. Agradecervos de novo que estedes aquí. Vos podedes sentir orgullosos porque hoxe ser demócrata é complicado. Temos que andar espabilados e que non o seña, que non nolo venda. Moitas gracias, meus.